Está no vendo, en Sanxenxo non levan nin o 60% dos votos escrutados, pero o Partido Popular xa festexa o resultado. Os populares con Telmo Martín á fronte a esta hora faríanse cunha maioría absoluta con 10 representantes, quedando como segunda forza no consistorio o Partido Socialista con 2 actas, seguido do BNG con outras 2, tamén Sanxenxo, Agrupación Liberal, outras 2 actas, e por último a irrupción de Ciudadanos no consistorio coa edil Vanessa Rodríguez Búa. Como lles digo, maioría absoluta co 60% dos votos escrutados no Concello de Sanxenxo. O Partido Popular rouballe 2 votos aos seus socios, 2 concelleiros, aos seus socios de goberno, suma 2 actas. O Partido Popular 2 actas que perde Sanxenxo, a Agrupación Liberal. Aquí seguimos en directo en Canal Rías Baixas, son as 11 menos 20 da noite e seguimos percorrendo a nosa xeografía na procura deses datos electorais, deses resultados pois que nos van debuxando o novo mapa político, o novo escenario da nosa contorna das Rías Baixas. Imos facer agora un breve repaso polas 3 principais referencias en canto á poboación, os concellos de Pontevedra, Vilagarcía e Ribeira. Arrancamos na capital da provincia de Pontevedra cos datos que dispoñemos a esta hora, co 60% escrutado. O Bloque Nacionalista Galego mantería as 12 actas que ten agora mesmo, os 12 concelleiros dos que dispón agora mesmo no pleno municipal. O Partido Popular incrementaría a súa representación, os de Rafa Domínguez pois subirían 2 concelleiros, quedarían agora con 9, e por último o Partido Socialista incrementaría a súa presenza no consistorio con 4 concelleiros. Desaparecerían da escena política municipal Marea Pontevedra e Ciudadanos. Como lles digo, a esta hora Lores non tería maioría absoluta, quedaría a unha acta de conseguir esa cobizada maioría pola que leva loitando dende hai 20 anos. Imos agora ata Vilagarcía, ali tamén hai maioría absoluta do Partido Socialista. Hai uns minutos dicíamos que eran 12 concelleros, pois ben, o Partido Socialista retrocedeu unha acta, queda agora mesmo con 11, con todo mantén esa maioría absoluta. Quen retrocede é o Partido Popular, polo que nos contan os ánimos non están moi alá na sede da formación conservadora. O Partido Popular que retrocede 2 actas, pasando das 7 ás 5. O Bloque Nacionalista Galego quedaría como a terceira forza, mantendo a súa representación. Ten agora mesmo 2 concelleiros, con 2 concelleiros quedaría, e rompería no Concello Marea da Vila cun representante, outro representante tamén para Vilagarcía en Común, e por último tamén chegaría ao Concello, chegaría a Rabella a formación Ciudadanos. Son os datos co 60% escrutado no Concello de Vilagarcía de Arousa. Marchamos agora ata outra referencia no Barbanza, o Concello de Ribeira. Ali levan escrutado pouco máis do 54% dos votos, e o Partido Popular manteríase como a primeira forza, como a forza máis votada. Conservaría os 9 concelleiros dos que dispón na actualidade, e rompería con forza como segunda opción o Partido Barbanza Independiente con 6 concelleiros. O Partido Socialista mantería os seus 3 representantes. O BNG pasaría de ser a forza que lidera a oposición a ser a cuarta forza, pasaría dos 4 os 2 concelleiros, e por último suma Ribeira, chegaría tamén o Concello de Ribeira cunha única acta. Bueno, pois así están as cousas nas 3 principais urbes da nosa contorna. Imos agora de novo ata Noia, porque os 5 partidos que teñen representación na actualidade pois contan con continuar tendo esa presenza na Casa do Concello. O actual alcalde, o popular Santiago Freire, pois agarda seguir no poder nun dos históricos bastións do Partido Socialista. Caracterizou en Noia pola absoluta normalidade sen incidencias reseñables. En canto aos datos de participación, na sondaxe realizada ás 6 da tarde, o índice de participación rondaba o 54%, case 2 puntos máis que en 2015, nas últimas municipais. Neste concello, un dos candidatos máis madrugadores á hora de exercer o seu dereito ao voto foi o actual alcalde e aspirante á reelección, Santiago Freire. Votaba na Casa do Mar, agardando mellorar os resultados de 2015 e poder gobernar en maioría, pero de non ser así non descarta un novo pacto con Noia,
para dar un goberno estable, como o que se viviu nestes 3 últimos anos. Lóxicamente, nós vamos a pelexar por unha maioría absoluta. No ano 2015 quedámonos a escasos votos acadando 8 concelleiros e ese, digamos, a base da que arrancamos e esperamos que estes 3 anos ao fronte do goberno pois nos permitan que a valoración por parte dos veciños sexa positiva e dar ese incremento que necesitamos para acadar esa maioría. Precisamente Marisol Villar, a súa socia no goberno, votaba no Tapal. Ali fixe unha primeira valoración do que agardaban nestas eleccións, esperando que os noieses valoren o traballo realizado pola formación nestes 4 anos. O único que pido é que a xente que valore o traballo que levamos feito estes 4 anos, o noso grupo, tanto o meu compañeiro Pepe como eu. Na outra banda, o Bloque de Esquerdas, Partido Socialista, Marea e Bloque Nacionalista Galego, que aspiran a votar fora do Concello a populares e independentes. Bueno, aquí hai dúas opcións, nada máis. Ou estamos como ata agora, ou nos imos a un cambio co Bloque de Esquerdas. Ese é un pouco o resumo, así grosso modo, que podemos facer nesta xornada electoral. Nós témolo claro, a nosa prioridade é un pacto de esquerda xunto co Partido Socialista e co BNG, se finalmente ten representación. E tamén temos claro que nós aplicamos dende a campaña electoral un cordón sanitario aos noieses independentes agrupados, o que equiparamos a Vox a nivel España. Polo tanto, se non se dan as circunstancias e a esquerda non suma, nós estamos dispostos a que o PP goberne en minoría. Se sumamos e acceden a realmente facer unha política que mire por este tipo de cousas e non mirar polo de sempre, pois eu penso que vai haber un goberno de cambio e que Noia vai a ser un sitio mellor no futuro próximo. Bueno, pois neste punto da noite volvemos de novo ao Concello de Outes porque xa temos datos definitivos, xa está escrutado o 100% e no Concello de Outes o Partido Popular perde a maioría absoluta, pasa a ser a segunda forza e Compromiso Outes obtén 5 representantes. O BNG quedaría como a terceira forza con 2 edís que recupera porque na actualidade carecía de representación a fronte nacionalista no Concello de Outes. Por último, o mantería a súa representación actualmente con unha acta, pois mantería o seu único concelleiro no Concello de Outes. Como lles digo, a noticia a esta hora, co 100% escrutado, xa temos o primeiro concello, por dicilo de alguna maneira, pechado. Compromiso Outes convértese na primeira forza no Concello de Outes con 5 concelleiros. E comezan a chegar os primeiros datos dende Cambados, ali polo de agora o escrutinio vai moi baixo, pero con estes datos a cousa quedaría prácticamente como está. O Partido Popular mantería os seus 8 concelleiros, o Partido Socialista mantería os seus 3, o Bloque os seus 3 tamén, e despois Somos Cambados conservaría esas dúas actas das que gozan a actualidade, e por último Cambados Pode, o partido de José Ramón Abal, quedaría cun único representante. Quen quedaría fora do consistorio con estes datos, polo de agora unha porcentaxe moi baixa, sería a formación Ciudadanos que lidera Sergio Abal. Bueno, pois pendentes deses resultados electorais, marchamos de novo cara a Boa Vila e buscamos as claves desta noite electoral na capital da provincia de Pontevedra. Polo de agora, os datos non lle dan esa maioría absoluta ao Bloque Nacionalista Galego, quedaría cos 12 concelleiros que ten na actualidade. Lores esta mañá pois non agardaba grandes sorpresas e contaba con que o vento se lle soprase ao seu favor, aínda que tampouco moi optimista con facerse con esa maioría absoluta, leva perseguindo dende hai 20 anos. Tamén vamos facer un repaso de contado polo Concello de Poio e o Concello de Barro. En Pontevedra, a única incógnita está en saber se o BNG de Lores se fará coa súa primeira maioría absoluta, despois de 20 anos no poder. Todo dependerá do Partido Popular, cun Rafa Domínguez que loita por mellorar os resultados colleitados hai 4 anos por Jacobo Moreira. Socialistas, Marea, Pontevedra e Ciudadanos pugnan por reter os apoios acadados en 2015, mentres que Vox quere medir as súas forzas na cidade, unha das poucas prazas da nosa contorna onde a formación de extrema dereita presentou a súa candidatura. O principal rival do candidato á reelección é Rafa Domínguez, a aposta do Partido Popular para estes comicios. A formación tentará esta noite mellorar os resultados de hai 4 anos. Daquela o Partido Popular, con Jacobo Moreira á fronte,
fixérase con 7 concelleiros. O resto de formacións que actualmente teñen representación no consistorio loitarán esta noite por manter a súa representación. O Partido Socialista con 3 edís mantivo a Tino Fernández como cabeza de cartel. Tamén o candidato de Marea Pontevedra é o mesmo que hai 4 anos. Iso si, Luís Rei vai acompañado nesta ocasión de Teresa Casal, no número 2 da súa candidatura. Estará por ver se esta fichaxe da exsocialista e da que fora tenente de alcalde de Lores durante 2 mandatos supón un incremento de apoios para Marea, ou se incluso lle poderá pasar factura o PSDG. Goyo Revenga, o candidato de Ciudadanos, pelesará esta noite por non perder a representación da formación laranxa no Concello. Actualmente os de Albert Rivera teñen unha concelleira sentada no pleno, María Rei, que mesmo chegara a ser proclamada candidata á alcaldía. Está por ver se a imposición de Revenga por parte da dirección galega do partido poderían acabar xogando en contra dos seus intereses. Tampouco podemos perder de vista esta noite a Vox. O partido de Santiago Abascal presentou candidatura para as municipais aquí en Pontevedra, un dos poucos municipios da nosa contorna onde se presenta. Esta noite tentarán medir a súa forza na política local, despois de que nas pasadas eleccións xerais quedasen por debaixo dos 3.000 apoios. Mais alá da capital da provincia tamén estaremos atentos ao que acontece en Poio, outro dos municipios nos que o BNG posúe o bastón de mando. Luciano Sobral leva a fronte do executivo local dende o ano 95. Dende o 2007, nacionalistas e socialistas comparten goberno. Pola súa banda, Ángel Moldes, o candidato popular, tentará a toda a costa esta noite dar un xiro de temón á política local. No escenario poiense entran en xogo dúas novas formacións, Poio e Movemento por Poio. Estará por ver se conseguen finalmente a confianza dos poienses. Por último, tampouco nos podemos esquecer de Barro. A localidade, gobernada nos últimos 4 anos por un bipartito entre o BNG e o PSDG, decide esta noite se segue apoiando o cambio de hai 4 anos ou se, pola contra, lle devolve a confianza ao Partido Popular. Os populares volveron a apostar polo seu líder histórico, José Antonio Landín, que foi alcalde entre os anos 1983 e 2015. O actual rexedor, Xosé Manuel Fernández Abraldes, non lle quere poñer doado. Esta noite tentará sacar proveito a súa acción de goberno deste último mandato. Pasan 53 minutos das 10 da noite, marchamos ata o Concello de Cerdedo. Cotobá da Lixa foi escrutado o 100% dos votos e o Partido Popular renova a súa maioría absoluta, faise con 9 concelleiros. O Partido Socialista con Lina Garrido á fronte quedaría con 3 representantes e accedería á corporación desta nova localidade, froito da fusión dos dous municipios no ano 2016, o Bloque Nacionalista Galego, que contaría cun representante. A noticia, polo tanto, co 100% dos votos escrutados no Concello de Cerdedo do Cotobade é que continúa o Partido Popular á fronte con Jorge Cubela como rexedor da localidade fusionada. Marchamos agora ata o Concello de Meaño. Ali levan escrutado o 50%, pouco máis do 50% dos votos, e tamén habería cambios importantes porque o Partido Popular perdería a súa maioría absoluta, quedaría con 6 concelleiros. A formación independente de Aspérez incrementaría a súa representación, pasaría dos 4 aos 5, e por último o Partido Socialista pois tería dous representantes que son os mesmos cos que conta na actualidade. Polo tanto, a noticia hasta ahora con pouco máis do 50% dos votos escrutados no Concello de Meaño é que o Partido Popular perde a súa maioría absoluta con ese cambio de candidato con Carlos Vieitez á fronte da formación da Gaivota. Marchamos tamén agora ata o Concello de Poio. Ali tamén hai movemento de concelleiros no pleno da corporación. Levan en Poio escrutado o 82% dos votos e o Partido Popular sería a forza máis votada, pasaría a ser a forza máis votada e incrementaría a súa presenza na Casa do Concello con un concelleiro máis, quedaría con 8. O Bloque Nacionalista Galego iría en retroceso, pasaría dos 7 aos 5 concelleiros. O Partido Socialista mantería os 3 edís cos que conta na actualidade e, por último, irrompería na Casa do Concello a formación de Silvia Díaz Abante Poio, a concelleira que noutrora fora edil do Bloque Nacionalista Galego nas filas de Luciano Sobral. O dato é destacado a esta hora: 82% do escrutinio no Concello de Poio, Partido Popular, primeira forza na localidade.
Marchamos agora ata Muros porque é unha das localidades onde o mapa político derivou nunha gobernabilidade complicada no 2015. A actual alcaldesa é María Xosé Alfonso de Compromiso por Galicia. A formación é a terceira do pleno por número de representantes. Esta noite, iso sí, pase o que pase, unha muller vai levar as rendas deste municipio. Os 4 partidos teñen como cabeza de cartel unha candidata. Inferior era o índice de participación no concello veciño de Muros. Ás 6 da tarde situábase no 50,63%, 3 puntos menos que no 2015. A actual alcaldesa en funcións e candidata á reelección por Compromiso por Galicia, María Xosé Alfonso, exercía o seu dereito ao voto na escola infantil da súa parroquia, en Tal. Foi a votar acompañada da súa filla, que votaba nunhas municipais por primeira vez. Ás portas do colexio agardaba mellorar os resultados de 2015. Nos imos agardar a ver que pasa hoxe pola noite. Como sempre, estaremos abertos a escoitar todas as propostas de todos os grupos, pero iso, temos claro que se estes 4 anos puidemos facer e conseguir cousas sendo 3, se temos máis respaldo da cidadanía, non nos plantexamos non asumir o reto novamente, aínda que non teñamos maioría absoluta. Non nos lo plantexamos. Probablemente, se a xente quere, non teríamos problema en volver a gobernar en minoría. Espero que non sea necesario, pero non teríamos problema en volver a facelo. As candidatas do Partido Popular e do Partido Socialista, Inés Monteagudo e Caridad González, respectivamente, votaban no concello, aínda que en mesas distintas. As dúas mostrábanse tamén confiadas en obter o respaldo mayoritario dos veciños e chegar a obter o bastón de mando. Creo que é evidente que un cambio é necesario. Nos, xa ganamos no 2015, pois foi unha sorpresa que hubo aí. Para mí non foi tanta sorpresa, pero se votou o terceiro grupo. Esperemos que non se repita e que o que leve máis votos sexa quen goberna o Concello de Muros, que merece e o necesita. Eu teño a mesma sensación, e falando cos meus compañeros, que cando foi das generales. A xente ven a votar, a xente quer cambio e a xente quer un goberno estable e responsable. Eu creo que o vamos a ter bastante ben. Pola súa banda, outra das candidatas de Muros, neste caso a do Bloque Nacionalista Galego, María Lago, votaba no colexio Ramón de Artaza. Alí mostrouse moi esperanzada, coa idea de poder acadar un cambio real no concello. A nós están nos dando moito ánimo. Parece que a xente que quere unha renovación, evidentemente esa renovación só pode vir da nosa man, porque o resto xa é ou votar o que xa estaba ou cambiar un pouquiño na renovación que nos ofrecemos. 2 minutos para as 11 da noite, marchamos ata o Concello de Cuntis, temos novidades, está escrutado o 100% dos votos e esta hora o Partido Socialista faríase cunha maioría absoluta nese Concello, no Concello de Cuntis, con 7 concelleiros, incrementa a súa representación en 4 actas, pasa de 3 edís a 7 e, polo tanto, faise Manuel Campos cunha maioría absoluta na localidade de Cuntis. O Partido Popular, con Manole de Felisa á fronte, retrocede de 5 a 2 representantes e veciñanza de Cuntis pois sobrevive con esas 2 actas que son as que tiña na actualidade. Desaparece do panorama político cuntiense o Bloque Nacionalista Galego, que na actualidade pois tiña un único edil. Agora, co 100% dos datos escrutados, pois desaparece do Concello de Cuntis a fronte nacionalista. Como lles digo, o dato a esta hora a destacar, cando falta un minuto para as 11 da noite, o Partido Socialista faise cunha maioría absoluta no Concello de Cuntis. Marchamos tamén agora ata o Concello de Caldas, porque ali levan escrutado o 60% dos votos case, e tamén hai cambios a destacar, cambios importantes que levarían o Partido Popular a converterse na primeira forza política da localidade, unha localidade onde históricamente o Partido Socialista gozaba desa primeira posición política. O Partido Popular faríase con 6 concelleiros, o Partido Socialista retrocedería, quedaría con 5, e, por último, o Bloque Nacionalista Galego pois subiría, pasando de un concelleiro a 2, vese que o efecto da disolución dos independentes de Caldas e que o candidato desta formación, pois sexa agora o do Partido Popular, pois foi proveitoso para as filas do PP, porque incrementa a súa representación cando levamos en Caldas o 59,95, e están a ver en pantalla o 59,95 escrutado. Imos agora
ata o Concello de Ribadumia, de contado van ver aí nas súas pantallas, porque en Ribadumia levan o 44% case dos votos escrutados e os independentes de Ribadumia, con David Castro á fronte, pois conseguirían esa maioría absoluta, pasarían de 5 a 8 edís e, polo tanto, faríanse cunha ampla maioría absoluta na localidade. Quen retrocedería sería o Partido Popular, que quedaría coa metade dos representantes que ten na actualidade, agora mesmo ten 6 e quedaría, aí están a ver, con 3. Por último, o Partido Socialista mantería a Pepe Lede como único representante e tamén Somos Ribadumia, que mantería a Enrique Ubiña como único representante da formación. Bueno, pois quedamos precisamente no Concello de Ribadumia, ali os veciños pois poden escoller as mesmas papeletas que no ano 2015, tras 4 anos de goberno tripartito, encabezado, como saben, polos independentes. Agora todos eles pois terán que someterse ao xuizo das urnas. Estamos pendentes pois de que se confirmen eses datos segundo vai avanzando o escrutinio. Pois eu, sendo a primeira vez que teño esta responsabilidade de ofrecer en público a miña opinión, pois teño que decir que, con toda a naturalidade do mundo, pensei que iba a ser unha xornada un pouco máis nerviosa, pero estou do máis tranquilo e animo a xente a que veña a expresarse as urnas, que é a forma de asumir o futuro respondendo á chamada electoral. Independientes afronta esta xornada con moita ilusión, coa ilusión de poder seguir gobernando, terminar o proxecto que se empezou fai 4 anos, pero evidentemente eso depende dos veciños e estamos precisamente a disposición dos veciños. Hoxe é o día no que os veciños teñen que decidir que goberno queren que os representen. Hoxe é o día que os veciños van a valorar o traballo que fixemos estes 4 anos no goberno e o único que podemos facer é animar a todo o mundo a que participe, porque eu creo que é importante para a democracia que a xente co seu voto decida que proxecto quere para o Concello e agardemos que todo vaya ben. A sensación de que a xente está moi mobilizada, que hai ganas de colaborar co Concello, de que hai ganas de facer cousas e de cambiar. Entonces, nos con moita ilusión e tamén con moita prudencia, porque, hasta que non se abran as urnas ás 8 da tarde, non sabemos cal vai ser o resultado. Animar a xente que veña a votar, que é un dos dereitos máis fundamentais que temos os cidadáns, que haxa un goberno estable a partir de mañán, e ilusión, e a ver se ve reflexado o traballo estes 15 días. Bueno, pois imos agora de Ribadumia ata o Concello de Meis, segundo o alcalde da localidade, candidato á reelección polo Partido Popular. Estas son as eleccións máis complicadas dos últimos 20 anos. O Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego creen que a roda do cambio está en marcha e que os veciños queren novos aires para o Concello meisino. Aquí nesta convocatoria hai unha novidade importante, a aparición dun novo partido de independentes. Está por ver como vai afectar iso o escenario político da localidade. Eu creo que durante os 20 anos quizás sean as eleccións máis tensas, máis preocupantes. Non cabe duda que hai un partido máis e como sabemos que todos os partidos que se presentan para ir en contra do Partido Popular, pois estas eleccións van ser bastante máis complicadas que as anteriores. Con moito optimismo, como non podía ser de outra maneira, levamos días percorrendo o Concello e a xente nos ven dicindo que quere cambio. Ademais, estamos tendo noticias de que a xente se está mobilizando, que foi moita xente xa a votar a estas horas, e iso é bo. A xente de Meis quere cambio e eu creo que esa noite o vamos a ter. Estamos bastante confiados, fundamentalmente o cambio. Depois xa se verá, pero é necesario un cambio neste Concello e o BNG va a ser clave para que este cambio sexa de verdade, non que sexa un cambio simplemente continuista de quítate ti para por meu. Afrontámola ben, quer dizer, con tranquilidade, esperando a ver o que deciden os veciños, se deciden seguir como andamos ou votar por un cambio. Vamos a última hora no Concello de Meis, estamos pendentes deses resultados que nos van chegando. En Meis levan escrutado o 50% das papeletas e a esta hora o Partido Popular perdería a súa maioría absoluta, quedaría con 5 concelleiros fronte aos 7 que tiñan na actualidade e o resto de formacións pois quedarían como estaban. O Partido Socialista tería outros 5 e o Bloque Nacionalista Galego quedaría cun único representante. A particularidade deste Concello é que ao perder poboación, ao quedar por baixo do limiar das 5.000 persoas, tamén se reduciu o número de representantes que sentan no pleno, pasaron dos 13 aos 11 concelleiros, dai ese retroceso que, como están a ver nos datos, pois perxudica a formación popular, perxudica aos populares porque pasan de 7 a 5
concelleiros. De Meis imos marchar de contado ata o Concello da Pobra. Estamos tamén pendentes dos datos que nos van chegando dende a localidade pobrense, porque tamén vai haber movementos importantes cando levan o 23% do escrutado. De momento é unha porcentaxe aínda bastante escasa, pero levaría a formación Nos Pobra a liderar o pleno da corporación con 5 concelleiros. Na actualidade conta con 4, rouballe un concelleiro o Partido Popular, que na actualidade ten 5 e que pasaría a ter 4. O Partido Socialista mantería as dúas actas coas que conta na actualidade e, por último, o Bloque Nacionalista Galego vería reducida a súa representación ao quedar con 2 concelleiros. Agora, dende o Concello da Pobra, marchamos ao Concello veciño de Porto do Son. Ali levan escrutado o 67% dos votos e Luís Oujo, o Partido Popular, confirmaría a súa maioría absoluta. Os populares faríanse a esta hora con 7 concelleiros, son os mesmos cos que contan na actualidade. O Partido Socialista quedaría con 3, nestes momentos ten 2, e o Bloque Nacionalista Galego tamén subiría, pasando dos 2 ao 3. Neste caso hai que salientar a desaparición da formación independente por todos, algo que beneficiaría neste caso as formacións da esquerda, porque o Partido Popular a esta hora quedaría tal e como estaba na actualidade, e, sen embargo, as formacións da esquerda, tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego, pois verían incrementada a súa representación, a súa presenza no Concello, quedando con 3 edís cada un. Bueno, vai avanzando a noite, imos coñecendo máis datos de todo o que está acontecendo aí fora nos colexios electorais, neses recontos dos diferentes concellos da nosa contorna, e a verdade é que temos en riba da mesa moitos concellos onde sí que se están producindo movimentos interesantes, non? A ver, a esta altura hai un panorama que máis ou menos está definido en varios concellos, que por outro lado forma parte un pouco do agardado. En algúns, como os grandes, é dicir, Pontevedra ou Vilagarcía, existía ademais un traballo de sondaxe publicado en medios que agora mesmo se está confirmando a grandes rasgos. Noutros aínda falta ese detalle fino que vai a bascular dun lado e do outro o resultado final. Manter un programa así coa tensión do reconto sempre representa o risco de precipitarse a hora de facer valoracións, e hai que escapar deso. Pero sí que hai, digamos que unha pincelada que se pode aventurar destes datos. E é que no conxunto xeral o Partido Popular está empezando a ver amenazados espacios que tradicionalmente eran casi como ese graneiro de votos. Bueno, pois seguramente vai a ser tamén o preludio de algún tipo de cambio a máis medio e largo plazo nun ámbito maior, como pode ser as eleccións galegas. E logo está un tema que eu creo que en estes momentos mostra isto, e é que consolida tamén unha institución que xa debería estar desaparecida, como é a Diputación, que vai a manter en estes momentos igual un goberno alternativo do Partido Popular. Moi ben. Juan. Sí, bueno, creo que se demostran varias cousas cos datos que temos ata agora. Non parece que os gobernos que estiveron gobernando en minoría consolidan casi todos, sin que eso son capaces de chegar a maiorías absolutas, e en cambio aqueles que gobernaron con maioría absoluta ten dificultades para mantelas, non? Bueno, eso é bastante significativo, non? E ten que ver coa necesidade de abrir as portas a pesar de que tiñan son a maioría. Pero bueno, hai cousas moi importantes, e sí que, digamos, a parte central do Salnés, que era un grano de votos do Partido Popular, está perdendo peso municipal ao Partido Popular, e é unha dinámica, e tamén, insisto, o que decía antes, se confirma que cando o vento ven de cola ven para todo, non? E evidentemente hai traballo local moi bo feito por parte dos compañeros do Partido Socialista, se non serían imposibles os resultados, pero en moitos casos teñen, dende logo, pois a sorte do que é o que arrastra o Estado, non? E vi un dato que é moi interesante, que Valga Viva tamén entra na corporación de Valga, que é aparecería por primeira vez, sí? Por primeira vez, en unha organización absolutamente nova, constituída fai apenas 2 meses, e que ten a oportunidade de entrar nun concello que, aínda que non se quita a maioría absoluta do Partido Popular, pero, bueno, pois é unha novidade que tamén é interesante. Bueno, comentaba Juan a cuestión de que ali onde gobernaban os gobernos, digamos, do cambio de hai 4 anos, no 2015, pois parece que esa tendencia que en moitos casos se consolida. Non sei se o ciclo iniciado hai 4 anos parece que hoxe recibe esa confirmación definitiva. É obvio que a cidadanía é a que vai a poñer nota. É dicir, o pobo que máis ordena, e hoxe demóstrase co resultado electoral.
onde hai traballo, e sobre todo un traballo que moitas veces é máis que o resultado que se poda ver, o esforzo honrado, intenso de dedicación das persoas que formaron ese goberno, que tiveron infinitas dificultades, é o caso, creo, por proximidade de Cambados, non? É que eu creo que merecen o premio da cidadanía porque a verdade que tiveron que batallar contra todos os impedimentos que se puderan imaginar. Bueno, nos outros sitios hai tamén, hai que reconocelo, un mapa que non é demasiado cambiable, non? En xeral, vese que hai situacións que son herdanza de outros tempos anteriores e que siguen aí, bueno, sinal tamén de que a cidadanía valora ese goberno como, polo menos, o que lle resulta máis interesante. Ao final, o mapa político tampouco sufre un cambio tan radical. Estas eleccións non teñen a clave das eleccións xerais de hai un mes, nin, digamos, produciron ese efecto terremoto a grandes rasgos, independente dos matices e dos cambios que se van a producir e tal. E hai unha localidade, se me permites, que creo que tamén está mandando un mensaxiño moi contundente, e é Pontecesures, que está situando de novo o goberno alternativo que se viu, eu creo que con mañas políticamente inaceptables, sobrepasado nesa moción de censura. E agora a cidadanía estálle pasando precisamente factura a quen tivo esos comportamentos. Son as 11:12 da noite, están vostedes vendo Canal Rías Baixas, facemos unha pausa e continuamos no Contrastes da noite decisiva.